Ola, queridos alumnos, hoxe imos explicar as variedades ou variantes do latín dende o punto de vista temporal, é dicir, cales son as diversas variantes que o latín presenta ao longo do tempo. Para iso, como sempre, imos seguir un esquema xa feito onde iremos tocando todos os aspectos relevantes. Comezamos, pois, partindo da idea de latín como lingua e que como lingua viva que foi, ten variedades ou variantes. Toda lingua ten variedades ou variantes. E un dos tipos de variantes ou variedades depende do tempo. É dicir, as linguas cambian ao longo do tempo. A esas variantes ou variedades temporais tamén lle podemos chamar variedades ou variantes diacrónicas, que sería o termo máis científico. Pasamos a ver as distintas variantes ou variedades diacrónicas que ten o latín. Dende o punto de vista da evolución no tempo, falamos de latín arcaico. O latín arcaico sería o latín falado e escrito entre o século VI e o século II antes de Cristo. Este latín arcaico presenta dúas subdivisións que son moi importantes. Por unha banda temos o latín preliterario. Que é o latín preliterario? Aquel latín falado e que do cal non preservamos ningún texto literario, ou que non foi utilizado para ningún texto literario porque aínda non estaba desenvolvida unha literatura latina propia. Este latín preliterario iría dende o século VI ao século III antes de Cristo e o exemplo deste tipo de latín atoparíamelo en inscripcións varias sobre as que non vamos entrar debido en particular a que sobre unha delas especialmente hai moitas discusións. Outra división dentro do latín arcaico sería o latín dos primeiros autores literarios, que sería o latín do século III segundo antes de Cristo. Que característica ten este latín? A característica que ten este latín é que deste latín dispoñemos de textos, e de moitos textos. Plauto, Terencio, Catón. Plauto e Terencio particularmente son dous autores de comedias e deles dispoñemos de moitísimos textos. Despois teríamos o latín clásico. O latín clásico é o latín escrito e utilizado para a literatura no século I antes de Cristo. E é sobre este latín sobre o que nos temos feita a norma do latín. Cando nos pensamos no latín, estamos a pensar no latín desta época. Autores desta época: Cicerón, o máximo representante do latín clásico, Xulio César, Virgilio, etc. Poño aí un etcétera, e dentro dese etcétera hai autores como Salustio, hai autores como Horacio, autores básicos, pero por non citarmos máis dos que é preciso. Despois do latín clásico teríamos outro período do latín que sería o latín postclásico, é dicir, o que é detrás do clásico, e que abranguería os séculos I e II despois de Cristo. E realmente non hai unha grande diferencia entre o latín clásico e o latín postclásico, é máis ben unha cuestión de estilo, unha cuestión de certo recargamento, de certo barroquismo. Dentro deste latín postclásico destacan basicamente un autor que Tácito, o grande historiador romano desta época, e tamén autores tamén importantísimos como Séneca ou Marcial, estes dous últimos, Séneca e Marcial, autores hispanos, que non españois, vale? Autores hispanos, é dicir, procedentes de familias, polo menos no caso de Séneca, de familia itálica asentada na península ibérica. No caso de Marcial tamén é un hispano, e agora non estou certo se a súa familia tiña procedencia autóctona ou procedencia itálica. Despois do latín postclásico entraríamos no período do latín tardío. O latín tardío é un latín que abrangue dende o século II ao século VI despois de Cristo, por lo tanto observamos que un período de tempo moitísimo máis amplo que o latín clásico ou o latín postclásico. Aquí tamén temos unha primeira división importante.
Por unha banda temos autores pagáns e por outra banda temos autores cristiáns. Nesta época xa se desenvolve a primeira literatura cristiá. Non imos citar autores cristiáns, vale? Dentro dos autores pagáns, sei que o máis importante sería Amiano Marcelino, o grande historiador desta época do século IV. E tamén, para nós, moi importante sería Eutropio. Importante porque é o autor que imos dar en segundo de bacharelato. É un autor do século IV. Trazo definitorio moi importante do latín tardío é que durante este período o latín é unha lingua viva, e isto é moi importante porque este trazo definitorio de latín como a lingua viva é un trazo que une o latín tardío co latín arcaico, co latín clásico, co latín posclásico. É dicir, todos estes latíns ou variantes ou variedades do latín no tempo, das que temos fundamentalmente, basicamente, ou exclusivamente, testemunhos escritos, correspóndese cun período no cal o latín é unha lingua viva, é dicir, é a lingua falada. Veremos despois que tipo de latín o que se fala, pero é unha lingua viva. A seguinte variedade de latín no tempo que temos sería o latín medieval. O latín medieval abrangue entre o século VII ou VIII, dependendo das zonas, ata o século XIV, XV, tamén dependendo das zonas. Ten uns trazos definitorios tamén moi importantes. E o latín nesta época é unha lingua escrita, pero carente de falantes nativos, é dicir, agora o latín é unha lingua morta. O latín é a lingua que se utiliza para escribir, o latín é unha lingua que se utiliza para falar, pero non hai nais que aprendan aos seus fillos a falar latín na casa, porque o latín xa non é unha lingua viva. Outro trazo definitorio é que é a lingua da cultura, da administración e da diplomacia por riba das linguas modernas. Vale, toda ou grande parte da documentación medieval e das obras medievais están escritas en latín, moi por riba das linguas modernas. Outra característica do latín medieval é que ten uns trazos propios tanto no vocabulario como na sintaxe que o diferencian especialmente do latín clásico e do latín posclásico. Finalmente, encaramos xa as dúas últimas variedades de latín. Unha delas seica moi importante que é o latín humanístico. O latín humanístico é o latín que escriben e falan os homes renacentistas e os que seguen os homes renacentistas, a tradición renacentista. Por lo tanto, digamos que o latín que xorde no século XIV, XV e que se consolida no século XVI e que ten tamén uns trazos definitorios. En primeiro lugar, é unha lingua escrita, carente de falantes nativos, co cal enlaza neste aspecto co latín medieval. É tamén unha lingua de cultura, de administración e diplomacia, pero perde importancia progresivamente fronte ás linguas modernas. É dicir, a partir do século XVI, progresivamente, ata finais do século XIX, o latín vai perdendo cada vez máis importancia fronte ás linguas modernas, deixando de ser a lingua de cultura indispensable e única para ser unha lingua de cultura moi importante, pero perdendo terreo cada día máis segundo pasaba o tempo fronte ás linguas modernas, ata chegar ao século XX, onde perde definitivamente a súa importancia na práctica. Outro trazo definitorio do latín humanístico é que rompe coa tradición do latín medieval. Por qué? Porque toma como modelo o latín clásico, é dicir, os escritores renacentistas e os que veñen detrás e os que escriben e usan o latín despois dos escritores renacentistas do século XVII, XVIII e XIX non teñen como modelo os escritores de latín medieval, a tradición medieval, senón que teñen como modelo a Cicerón, a Xulio César. Vale, isto é moi importante. Finalmente, temos que falar do neolatín. Que o neolatín? O neolatín non é máis que un intento de recuperar a lingua latina para o mundo actual. É dicir, usar o latín para falar, para contar o que acontece hoxe en día, para que sexa unha lingua, de novo, unha lingua viva. Vale, non imos entrar nas posibilidades disto, se
pero sí que imos poñer un exemplo moi real do que é o neolatín. Pinchamos aquí e imos a Nunti Latini. Nunti Latini é unha páxina da Radio Nacional finesa ou finlandesa que fai emisións semanais en latín, vale? Aquí temos, entramos aquí e aquí temos tanto o script, é dicir, o guión en latín, e se pinchamos aquí poderíamos escoitar ao locutor contando as novas da semana en latín, como de feito veremos en breves instantes. Vale, non é máis que un exemplo de que o latín hoxe en día segue a ser unha lingua utilizada. E con isto, e así chegamos ao final desta lección das variantes diacrónicas do latín. O esquema, evidentemente, podémoslo reducir un pouquiño a 75 para que o vexamos con máis claridade. Parte latín, variedades temporais, e dentro das variedades temporais teríamos por unha banda o latín arcaico coas súas subdivisións, latín preliterario, latín dos primeiros autores, exemplos varios, latín clásico, latín posclásico. Baixamos un pouquiño máis, teríamos o latín tardío coas súas divisións, autores paganos, autores cristiáns, os seus trazos definitorios. Despois viría o latín medieval coas súas tres características. Despois viría o latín humanístico coas súas tres características. Lembremos que hai unha característica común co latín medieval. E finalmente o neolatín. Moitas gracias pola vosa atención e espero que vos sirva para cubrir esta parte correspondente do temario. Un saúdo a todos.